Ola a todos, que tal? É moi importante a castración nas cadelas, ten ventaxas, ten inconvenientes, é un tema moi interesante, pero diso falaremos noutra ocasión. Hoxe quero vos explicar por que facemos unha incisión tan pequeniña cando castramos as cadelas en Cancat. Bueno, ten moitas ventaxas. Unha delas é que o tempo anestésico cirúrxico é menor, dura moito menos a cirurxía, e iso xa vos imaginades que é unha ventaxa. Ao ser unha incisión tan pequena, a cadela vai se recuperar de maravilla. A Lolita, que é unha cadela que, bueno, hai un par de meses tivemos que amputarlle unha pata por unha serie de circunstancias, castrámola hai un par de días. Fixemos unha incisión, pois mirade, mínima, non sei se vos decatades, é que casi imperceptible. Non chega ni a 3-4 milímetros e os puntos van por dentro, non leva nin colares abelino, era nin se entera que ten aí nada. Unha incisión tan pequena que non lle doi, que cicatriza moitísimo antes, o sistema inmune non se ve implicado e entón non ten unha baixada de defensas, son todo ventaxas. Por que facemos unha incisión tan pequeniña? Pois porque non abrimos o abdomen e nos poñemos a buscar as estructuras como o ovario, os ovarios e o útero, senón que xa sabemos onde está. Entón, bueno, pois esa é a explicación. Facemos unha incisión moi pequeniña, mínima, porque son todo ventaxas para elas. Son Carme Seoane e son da Clínica Veterinaria Cancat.